Vaya, E dixen yo, al final, estos son os peores, porque estos polo menos estáronse vellos. Os de Ribeira non, estáronse ver e Dios. Sí, se bajaron, a sacarse. Allez, 4, 5. Vai saludar a Quique. Quique! Hola, Quique! Has visto iso ou non? Non sei se estoy fichado ou non, eh. Sí que está, pero a lo mejor ahora ficharon antes. Ai, como salía la foto. Se van para las casas. Quique, que vamos unha mano na vuestra ou non? Tienes que mover las manos mucho para que no te dé más frío. Noso cu. Agora bailamos movendo o noso cu. Rascando o cu, rascando o cu. Rascando o cu, rascando o cu. Non tropeces, que levas un batecú. Rock, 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 rock da roda rota. Rock, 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 rock da roda rota. Cruzamos os cables, xiramos as pernas, perdemos o control ata meter a zoca. Agora bailamos movendo a cachola. Agora bailamos movendo a cachola. Rascando a cachola, rascando a cachola. Movendo os brazos como fai unha centola. O radar telo estragado e os circuitos medio escangallados. A pintura tinguida polo smog xa non ten fotos no seu blog. Que tristura. Rock, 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 rock da roda rota. Rock, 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 rock da roda rota. Cruzamos os cables, xiramos as pernas, perdemos o control ata meter a zoca. Rock, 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 rock da roda rota. Rock, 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 rock da roda rota. Cruzamos. Maruxa, Maruxa, ten unha curuxa que non pecha os ollos, non quere dormir. A bruxa Maruxa ten unha curuxa que está todo o tempo mirando pra ti. A bruxa Maruxa e a súa curuxa voa e revoa da cá para lá, coa súa vassoura facendo piruetas, primeiro pra diante e logo pra atrás. A bruxa Maruxa non quere ser bruxa, a bruxa Maruxa quere ser feliz. Foi ao mercado vender a curuxa e xa lle marchou o gra do nariz. A bruxa Maruxa tiña catro primas, as que tan só vía polo Nadal. Estaban no cárcere por asasinas, cortáronlle o rabo a un pobre animal. A bruxa Maruxa tamén ten dúas tías, pero nunca pode ilas visitar. Non paran na casa polo mundo enteiro, detrás dun carneiro andan a voar. Se viene por aquí. Pensé que iba A bruxa Maruxa non quere ser bruxa, a bruxa Maruxa quere ser feliz. Foi ao mercado vender a curuxa e xa lle marchou o gra do nariz. A bruxa Maruxa tiña un segredo gardado no peto do seu camisón. Ninguén sabía o que agocharía, se pata de galo ou dente de león. A bruxa Maruxa nunca foi en barco, nin foi polo río, nin foi polo mar. Ía polos montes, ía polos charcos, entraba e saía sen pestanexar. A bruxa Maruxa non quere ser bruxa, a bruxa Maruxa quere ser feliz. Foi ao mercado vender a curuxa e xa lle marchou o gra do nariz. E xa lle marchou o gra do nariz. E xa lle marchou o gra do nariz. A bruxa Maruxa, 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 Ya se ve esa, ya se ve. A bruxa Maruxa, a bruxa Maruxa, a bruxa Maruxa. Estes son os que acaban de chegar. Fun ao mercado. Non ves co árbol que teño detrás? Ah, sí. Son os que acaban de chegar. Sí, son los que. Calla que. A horta de Balbina é moi singular, alí medran vitaminas de forma natural, onde as pitas se pasean entre berzas e feixóns, polo día e polo sol. A horta de Balbina é moi singular, alí medran vitaminas de forma natural, onde as pitas se pasean entre berzas e feixóns, polo día e polo sol. Sementa. Cebolas e allo. Que traballo! Leitugas, tomates, freixóns, xudías, cenorias e porros que colleita no verán. E planta pemento italiano cada ano. Pequenos cerbón de Padrón, morróns do piquillo de Arnoia, que ás veces pican un montón. A horta de Balbina é moi singular, alí medran vitaminas de forma natural, onde as pitas se pasean entre berzas e feixóns, polo día e polo sol. A horta de Balbina é moi singular, alí medran vitaminas de forma natural, onde as pitas se pasean entre berzas e feixóns, polo día e polo sol. E medran no inverno repolos, nabizas e nabos tamén, grelos e máis coliflor, as lesmas e os caracóis. Recolle patacas e ovos e tortillas que as pitas poñen no curral. Co millo leva o nabicor, polo cedo e polo solpor. Animadas, coloridas. Din que son diminutas, decididas, moi astutas. Onde se agochan as fadas, onde danzan, onde cantan, onde se agochan as fadas. Ninguén sabe onde andan. Van dunha banda pra outra, distraídas como locas. Andan e non fan ruido, falan pretiño do oído. Fun ao mercado comprar café. Veu a formiguiña e picoume no pé. Eu sacudín, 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 mais a formiguiña non paraba de subir. Fun ao mercado comprar champú. Veu a formiguiña e picoume no cu. Eu sacudín, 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 mais a formiguiña non paraba de subir. Fun ao mercado comprar azafrán. Veu a formiguiña e picou na miña man. Eu sacudín, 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 mais a formiguiña non paraba de subir. Fun ao mercado comprar lentellas. Veu a formiguiña e picoume nas orellas. Eu sacudín, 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 mais a formiguiña non paraba de subir. Fun ao mercado comprar regaliz. Veu a formiguiña e picou no meu nariz. Eu sacudín, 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 mais a formiguiña non paraba de subir. Fun ao mercado comprar café. Veu a formiguiña e picoume no pé. Ser gato. Facer así, así. Señora dona Nica, veña baixo o seu xardín, veña ver os bailaríns facer así, así. Señora dona Nica, veña baixo o seu xardín, veña ver as maestras facer así, así. Señora dona Nica, veña baixo o seu xardín, veña ver os cociñeiros facer así, así. Señora dona Nica, veña baixo o seu xardín, veña ver as futbolistas facer así, así. Señora dona Nica, veña baixo o seu xardín, veña ver as carpinteiras facer así, así. It's beginning to look a lot like Christmas everywhere you go. Take a look at the 5 and 10, it's glistening once again. Candy canes and silver lanes aglow. It's beginning to look a lot like Christmas. Toys in every store. But the prettiest sight to see is the holly that will be on your own front door. Pair of hopalong boots and a mistletoe kiss, the wish of Barney and Ben. Dogs in the park and we go for a walk is the hope of Janice and Jen. Mom and Dad can hardly wait to see the stars. It's beginning to look a lot like Christmas everywhere you go. There's a tree in the Grand Hotel, one in the park as well. It's the sturdy kind that doesn't mind the snow. It's beginning to look a lot like Christmas. Soon the bells will start, and the thing that'll make 'em ring is the carol that you sing at your door. Nas follas do carballal a neve entrou. Toda a canción. A ver, que hai aquí ben, aí a gravar. Veña, ponte ben, ponte ben. Ten un cata de quen? Brillando, as estrelas alumean, o río baixa cantando, e os lobos xa non o vean, e os lobos xa non o vean, están luceiros brillando, as estrelas alumean, o río baixa cantando. Sancho se estaba ledo, moito máis leda María, o neno desno barrelo, como o sol novo sorría. Ben, recta final da gala, tranquilos. Polo menos a miña última intervención. E nesta, desde logo, quería centrarme máis na actualidade, nun asunto que dar a miña opinión sobre este asunto, que é sobre lo de Cataluña, que está la cosa moi mal. Eu xa sei que hai grupos de Facebook que din, mira, como me hables de Cataluña, te saco el vídeo de mi boda. Oíste? Que a mí me parece unha... Esperar que va a venir las Navidades, ya veréis. Bueno, no, é unha visión un pouco, bueno, a visión do humorista é sempre superficial, non? Pero fai uns meses, en xuño, tocoume ir a actuar a Barcelona. Teño ido moitas veces, pero nesta ocasión era algo un pouco especial. Era unha cousa benéfica, nos lo piden mogollón de veces, non sempre podemos, pero era un luns, así que puiden ir. Parei na Rioxa, collín viño, seguín, e cheguei a Barcelona un luns pola mañán, no meu coche, decidín ir probar sonido. Teatro Victoria, no Paral·lel, o teatro máis grande de Barcelona, 1500 localidades, como o Mar de Vigo, pero máis ancho, no? E eu cheguei alí e preguntei, dixen, e vendrá gente? E me dijeron, no, está todo vendido. Que es gratis? Me dijeron, no, a 20 euros. Y dije, por mí. Y me dijo, hombre, por ti también, pero viene Serrat. Y dixe, igual influye, claro, no? E el Tricicle también están. Dixe, bueno, el Tricicle tamén teñen público, non? Buenafuente e Berto tamén vienen, Manel Fuentes, Carlos Latre e tú. E eu dixen, eu que hostia pinto aí? Non, porque si, sabes, igual como nas series americanas poñen un negro un pouco para disimular, os cataláns que son así, traen un gallego, para que quede tamén un poquito exótico esto. Dixen, bueno, pues venga, voy allá. ¿Cuánto tiempo tengo? Me dijeron 10 minutos, me llegan. Dije, a la piel, a esto es a la piel. Luego van de creciditos, ¿no sabes? Me acordé de cuando viniera el Barça a jugar a Vigo, carallo, que había un tipo que pasaba Iniesta y le decía ¡enfermo! ¡Vete a la playa! A Iniesta, joder, qué mal haría Iniesta, coño. No. Pasaba Messi, bueno, era la época en que Messi vomitaba, ¿no? Y le decía, ¡enano! ¡Hormonado! E cantáballe: "Messi, enano, tu hijo es de Cristiano. Messi, enano, tu hijo es de Cristiano." E media grada: "El hijo de Messi habla portugués." Sabes? Que a min parecíme unha injusticia absoluta. Joder, o fillo de Messi é feo como o pai. Bueno, con Piqué se cebaba, pero claro, Piqué tamén <laughs> vai piando por elas, entende? Pasaba Piqué, e que pensaredes que lle dicía aquel tipo a Piqué? Que, como sabedes, está con Shakira, que lle leva 10 anos a Piqué. No, o tipo dicíalle: "Piqué, folla viejas!" Por Shakira, eh? Quen lle dera morta de 3 días? A medio Balaídos, eh? Un pouco de limón e pásana pola Pedra, que é un barrio que hai en Vigo. Boas noites a todos, a todas. Boas noites aos nosos meniños e meniñas de todas as parroquias de Ribeira. Benvidos, espero que o estedes pasando ben e que vos guste o que os Reis Magos pois prepararon para todos vós. A verdade é que xa o ano pasado se puxeron a disposición do Concello Reixes e tuvémoslle que decir: este ano non podedes vir, Ribeira está pechada. E este ano de novo nos dixeron: nós sempre dispostos a vir, queredes que vayamos? E pensamos, os nosos nenos meréceno, queren ver aos seus reis, verdad que sí? E hoxe téndelos aquí. E ademais, solo lle pedimos unha cousa máis para o día de hoxe. Por favor, que non se teña que suspender a cabalgata, que non chova, e a que cumpliron, verdad que sí? Pois ahora solo pido para toda a xente que vive en este pueblo, que o ano que entre sea un ano sobre todo de saúde, que nos podamos volver a dar a man, o abrazo, estar ca familia, cos amigos, simplemente volver ao que tuvemos durante tanto tempo e seguramente non subemos apreciar. E hoxe que a todos esta maravillosa xuventude de Ribeira lle traiga todo o que realmente desearon e pediron. A todos, felicidades, que teñades un bo ano e déixovos cos Reis Magos. Felicidades, Ribeira. Buenas tardes a todos y a todas. Hola. Hola. Boas noites, nenas e nenos de Ribeira. Aquí estamos, un aniño máis para saudarvos. Non vos movades dos vosos sitios, que os nosos paxes reais van ir a levarvos unhas chuches especiais de Oriente. Os queremos muchos. Y Ribeira es de nuestros lugares preferidos. Y no, vinimos todos los años con mucha ilusión, pues siempre nos recibéis con mucho amor y muchas alegrías. Hoy hemos visitado todas las parroquias en el bus real, desde bien temprano. Estuvimos en Carreira, Aguiño, Castiñeiras y también en Palmeiras, Oleiros, Artes y Olveira. Corrubedo e Ribeira, ata chegar aquí ao Malecón. El recorrido de hoy mereció la pena, pues os vimos a todos los que estabais esperando, y a los que no pudieron estar, los veremos hoy durmiendo cuando vayamos a llevaros los regalos que pedisteis en vuestras cartas. Así que, ya sabéis, dormir temprano y irse pa cama muy temprano. Tendréis muchas sorpresas, niños y niñas. E non vos esquezades de deixarnos algo para comer. Y para mí, un poquito de chocolatino. Bueno. Un chocolate. Algo caliente me vale. Bueno, se hace tarde y tenemos mucho trabajo. Despediros ya de los niños y niñas de Ribeira y recordad, portaos bien, ayudad a vuestros mayores, colaborar en casa, estudiar mucho y compartir para ser felices. Besos, niños. Hasta pronto. E sobre todo, ser moi felices. Seguide protexéndovos contra o coronavirus, poñendo a mascarilla. E gardando a distancia de seguridade, porque xuntos vamos a vencelo para sempre. Bicos, nenos! Hasta pronto y ser buenos. Besos de... Besos de... No oigo nada. Besos de... Así me gustan niños y niñas Ribeira. Ser buenos. Os queremos mucho. Besos a todos. Hasta pronto. Bien. Feliz Día de Reyes a todos. Festa! Bueno, Espero que este pequeno ruido inda aos nosos maiores da residencia aínda non fora a súa hora de acostar. E se non, pedímoslle disculpas. Ahora, se vos parece, seguides no sitio que así o desee e os paxes reais irán pois levándolle aos nosos rapaces as chuches que tiñamos preparado. E do mismo xeito, ahora vamos a proceder ao sorteo dos tres regalos. Número 80. 80. 488. 488. Número 0487. 0487. Si hai algún dos premiados que este aquí, que pase polo lateral, si facedes o favor, e se non xa llo faceremos chegar. Os números, como dixeron Melchor, Gaspar e Baltasar, é o número 80, 80, 488, 488 e o 487, 487. Rocking around the Christmas tree, have a happy holiday.